E como vos decía antes, temos no estudio a un voluntario. Pasamos de Azael, un voluntario a nivel local, a un cooperante, poderíamos dicir, internacional. Ele, Víctor Beira, boas tardes. Moi boas tardes. Bueno, Víctor, un pouco o primeiro sería presentarte aos nosos ointes, non? O departamento decidiu traerte, invitarte a este fume de carozo pola túa experiencia de voluntariado en Perú, non? O primeiro sería un pouco poñernos en antecedentes. Ti pasas o verán anterior en Perú, pero un pouco fálanos da túa vida antes desa experiencia, non? Bueno, pois eu, nací en Carballo, levo xa 10 anos vivindo na Coruña. E estudiaba economía aquí na Universidade da Coruña. Sinceramente non tiña ningunha experiencia anterior de voluntariado. Non foi entón algo progresivo, non? É dicir, foi algo, algo progresivo. Si fun monitor de tempo libre co Colexio Calasanz. Estuveron antes aquí alumnas e profesoras do colexio. E fun no meu primeiro ano, no 2004, me fun con varios amigos de monitor de tempo libre. E a partir de aí, pois, o contacto, pois, eu non me vía nunca traballando con nenos hasta ese ano, que e aí, pois, ese ano monitor, o ano seguinte repetín de monitor outra vez, no 2006 igual, 2007 igual, e xa no 2008 pois xa din un paso máis no voluntariado. E xa non quedei aquí en España, sino que me fun a Perú. Fuches a Perú, non? Decides facer unha maleta por exemplo, supoño que o tema de recaudar diñeiro ou de planificar o viaxe, como enfocas os meses antes esa viaxe a Perú, como enfocas, por exemplo, a nivel económico, que é unha cousa importante, non? Bueno, eu antes, o primeiro que fixe foi comprar o billete. E unha vez que comprei o billete, xa dixen, agora vas sí ou sí. O sea, non queda outra. Non tiñas disculpa. Non tiña, en principio, nin siquiera quería ir a Perú ao principio. Tiña pensado ir a Honduras, que estuvo moi na boca de todos últimamente polos problemas políticos, pero non encontraba non me foi doado encontrar ningún proxecto por ali. Buscando, pues encontrei Perú e ali me fun. Fuches cunha ONG, como foi? Sí, a través de internet. O sea, busquei información en internet e afortunadamente encontrei unha organización de Madrid que se chama Cooperatur, que directamente me xestionaron todo. Dedícanse a eso, a enviar voluntarios, incluso actualmente a xestionar prácticas universitarias de ciclos superiores para poder facelas no estranxeiro. Teño entendido que falábamos antes que fixeches como unha recaudación nun bar ou unha cousa un pouco curiosa, non? Sí, eu marcheime xusto despois do San Xoán, como 3 meses antes decidín facer unha recolecta no bar de un amigo meu que se portou moi ben en ese sentido, no bar a Casiña. Moitas gracias a Xosé por todo eso que fixo en aquel momento, e que sei que vai volver a facer se lle pide. Sí, a verdad que me sorprendiu a resposta da xente. O sea, non contaba, coloquei unha urna. A xente se fía, verdade? Porque moitas veces podes decir... a verdade é que sí. Eu mismo non me fiaba ao principio de todo eso, hasta que por iniciativa o fixen, e a verdad que a xente respondiu moi ben. Cheguei a recaudar, recórdome, 500 euros, que para mí foi todo un éxito. Foron invertidos en algo concreto dentro do proxecto? Directamente no proxecto donde fun a Perú. O sea, levei os cartos, o chegar ali, pois, falei ca directora que necesidades tiñan para o proxecto, e todo foi invertido ali. Logo falaremos máis do proxecto en sí, pero imos paso a paso. Colles, entón, chega o día de marcharte, colles o avión, ao chegar ao Perú, despois de moitas horas de voo, pasa algo... a propia ONG Cooperatur encárgase de xestionarme todo. O sea, eu chego a Perú, xa alguén me ven a recoller ao aeropuerto, xa teño aloxamento,
e todo. O problema é que cando cheguei ao aeropuerto non estaba a persona que me tiña que vir a buscar. Cheguei a un país que non conocía de nada, me encontrei solo no aeropuerto porque, bueno, tiña un número de teléfono, afortunadamente. O sea, a primeira na frente xa, non? Sí, a primeira chegar ao aeropuerto e que nadie te espere. Un sitio que non conoces, pero bueno, tuve que chamar por teléfono e unha hora despois xa me estaban recollendo. Exactamente, a cidade ou o pobo onde ti estabas alosado, cal era? Cuzco. En Cuzco, non? Sí, estuve en... É dicir, un sitio, digamos, turístico, poderíamos dicir, sí, non? Un sitio moi turístico, máis na época que estuve en eu. É tamén simbólico eso, non? Un sitio turístico, pero ti pois sí, bueno, é un sitio turístico e con moitos contrastes. O claro, sea, parte do turismo podes te encontrar, mira, acórdome cando estuve en Evalí, a segunda semana de chegar, chegou unha expedición do Real Madrid con Casillas e Butragueño a esa cidade, con unha ONG a facer un viaxe solidario tamén, e bueno, estaban aloxados nun hotel que pagaban $300 por habitación. Te vas ás zonas onde traballaba eu, donde ao mellor cunha comida ao día, gracias a Deus por eso. Exactamente, traballabas nun centro social, nun colexio, explícanos un pouco a túa labor ali, como podería ser un día. Dormías cunha familia, creo, sí, ¿no? Bueno, dormía cunha familia peruana, o sea, tiñan varias habitacións alugadas para voluntarios, vivía ali. Depois no proxecto, eu subía o proxecto todos os días, tardaba como unha hora en chegar máis ou menos desde onde vivía. O proxecto chamábase Uichu Iachak, que en quechua significa nenos que aprenden. Era un salón social, o sea, había turno de mañán e turno de tarde. Sobre o turno de mañán basicamente era unha pequena escuela infantil, no turno de tarde, que era onde basicamente iba eu, xe eran actividades pois de reforzo escolar, actividades lúdicas, deportivas. Intentábamos facer algunha que outra excursión, que era moi difícil porque non había, recursos, non había, querías facer un taller e nin pa eso. Si querías facer un taller, pois moitas veces tiñas que comprarte todo. Por suposto, supoño que os nenos os máis agradecidos, non? Increíble, o sea, o mellor da experiencia, non? Desde o primeiro momento que chegas ali, xa desde o último sitio onde me deixaba o autobús, eu tardaba como 15 minutos, 20 en chegar andando hasta o centro. E xa todos os nenos salían das súas casas despois de comer e xa subían contigo, o sea, estaban esperando a que chegara o primeiro voluntario xa para subir directamente ao proxecto, porque para eles era como a alegría e a comunidade igual, non? Digamos, o pobo, os pais... Sí, de feito, a comunidade ten cedido o local onde estaba o proxecto, está cedido durante 15, 20 anos, creo, pola propia comunidade. O sea, en ese sentido, o sea, non hai queixa con ele. Creo que hai unha anécdota curiosa, non? Que a de ese, ti coñeces ali, creo que a un neno que días antes de chegar... Foi a primeira semana foi así un pouco complicada, chegas a un sitio que non conoces, bastante complicado. Cando me di a directora que 2 semanas, 3 semanas antes de chegar eu ali, ao lado do proxecto onde viven as familias dos nenos e todo, habían matado, habían asesinado